Mariano, Estorca, Olavarría está en Lorca. Mariano, Estorca, Olavarría está en Lorca. Mariano. Vota Partido Popular. Bueno, é un pouco o acordo que hayamos chegado entre as federacións de reunirnos cos dous candidatos a presidencia para relatarle realmente a situación que se atopa o sector neste momento e, sobre todo, adquirir compromisos. Neste caso, a Rajoy o que se lle dixo é que, bueno, queríamos un compromiso de si no momento que él chegara, si chega o goberno do Estado, pois en que situación se atopa pois o sea, acadar ese compromiso co sector. Nos deposemos o exemplo do que pasou co caso francés, non? De feito, o que lle estamos reclamando ao propio goberno do Estado neste momento, pois é un pouco decirlle que lle estamos reclamando o mesmo. En que disposición está de facer esa disposición transitoria que nos permita construir neste momento e salir un pouco do escollo que se encontra neste momento o sector, aparte de que, bueno, hai outras situacións que tamén requiren, traballar nelas, non? Pero é prioritario neste momento acceder á contratación. Entón, a disposición deste suposto novo goberno a poder adquirir esa transitoriedade que nos permita contratar, non? Un pouco iso. ¡Escolta!